Cáritas inauguraba oficialmente este mércores a súa nova sede en Lugo, no antigo Palacio de Velarde, o que se trasladou dende a Rúa da Cruz. O edificio, situado na rúa Luís Peña Novo, facendo esquina coa Praza de Santo Domingo, foi cedido polo Bispado de Lugo á Asociación Diocesana, que ve ampliada así a súa capacidade física para atender as persoas en situación de vulnerabilidade. O deputado Miguel Fernández asistiu xunto ao presidente da Xunta e o resto de autoridades civís e eclesiásticas o acto que presidiu o bispo de Lugo, Alfonso Carrasco, que contou a Semade cunha ampla representación social. Nas novas instalacións, Cáritas está a desenvolver programas dirixidos a acoller, acompañar, orientar e mellorar a calidade de vida das persoas que demandan e precisan atención. O ano pasado prestaron servizo a máis de 7.500 persoas en toda a diocese de Lugo.